Porque, dende logo, comentarios do tipo de que o banco que se está a crear está baixo control galego, vai seguir o servizo do país e demais, dende logo, creo que hai probas máis que de abondo de que eso non é así. Dende logo, aquí hai responsables desta situación, non? Hai os responsables que apoyaron modificacións legislativas tanto no Parlamento do Estado como en Galiza. PP e PSOE non tuveron, dende logo, ninguna disconformidade, ninguna discrepancia a respecto de modificar todo o sistema, é dicir, a legislación para que as caixas de aforro se bancarizaran. Nos, dende logo, advertímolo desde o primer momento, traballamos para que eso non fora así e agora, dende logo, pois teñen que ser outros os que expliquen aos galegos e as galegas como é posible que máis do 50% do aforro deste país se este entregando a prezo de saldo. Se este entregando a prezo de saldo de liquidación e terán que ser eles quen lle expliquen á sociedade galega.